Corría o 16 de xullo de 1988 cando pouco máis de 100 viticultores fixeron de Xermolo do que hoxe en día é unha das cooperativas vitivinícolas máis importantes de Galicia. Actualmente máis de 400 familias forman parte de Condes de Albarei e este luns celebraron por todo o alto o seu aniversario. Os fundadores da cooperativa partiron do seu traballo, sacrificio e investimento, renunciando a ter ingresos durante varios anos para mellorar no futuro. Son os nosos alicerces. Eles puxeron as bases sólidas sobre as que puidemos seguir construindo o noso presente e o futuro dos nosos descendentes. O escenario escollido foi Pazo Baión, propiedade que cumpre unha década baixo a titela de Condes de Albarei. A finca é un símbolo do enoturismo a nivel de todo o Estado. A cooperativa, pola súa banda, é un exemplo de economía productiva e de cooperativismo. Que desde a cooperativa non só se consegue dimensión, que é moi importante para competir no mercado, tamén capacidade para introducir elementos de modernización, calidade, trazabilidade do produto, polo tanto, máis eficacia comercial, creación de servicios comúns, redistribución de recursos, sendo dinamizadores económicos e sociais da contorna. Preto dun milleiro de persoas asistiron ao especial aniversario. Entre todos, destacaron os 12 socios premiados que dende 1998 representaron os diferentes consellos reitores que dirixiron o proxecto de Condes de Albarei. Di o refraneiro que só hai dúas clases de viño, o bo viño e o mellor viño. 3 décadas de vida penso que demostran que Condes de Albarei manexa as dúas, o bo viño e o mellor viño. Grazas, en nome de todos os galegos, a todos e cada un de vos por apostar pola tradición, sin deixar de innovar, por apostar polo traballo ben feito, por apostar pola calidade. A actual presidenta Dolores Calvo, que estivo entre os socios recoñecidos durante o acto, quixo botar mando o ilustre escritor Álvaro Cunqueiro para despedir a súa intervención. E tomando prestada unhas verbas do noso insigne don Álvaro Cunqueiro e emulando ao presidente Guillermo Rodríguez tamén, me permitan que me despida con 1000 primaveras máis para Condes de Albarei.